Esta mañá, traballadores e traballadoras do Servizo de Axuda no Fogar, centros de día e residencias saíron ás rúas de Boiro para reclamar melloras salariais e laborais. A protesta, convocada pola CIGA, exixe a activación do protocolo de riscos no SAF e melloras nas condicións de traballo. A localidade de Boiro estivo en folga. Os traballadores e traballadoras do Servizo de Axuda no Fogar, centros de día e residencias manifestáronse para reclamar melloras salariais e laborais. A protesta, convocada pola CIGA, exixe unha mellora nas condicións de traballo e a activación do protocolo de riscos no SAF, así como un incremento nas axudas económicas para o sector. Nós estamos o SAF, axuda a domicilio, residencias e centros de día, porque queremos as melloras salariales, as melloras no convenio, e no SAF que se active o protocolo de riscos, a raíz da morte de Teresa, e no Porriño. Os afectados aseguran que xa tiveron que manifestarse anos atrás e que agora, polo desamparo das institucións, teñen que volver a facelo. Bueno, nós xa fai 3 anos que estuvemos en folga 28 días, o SAF, porque para botar abaixo o preacordo do convenio que tiña firmado o GT e comisións, e agora, pois, polo desamparo total das institucións que temos, pois reclamamos que as melloras económicas, a nivel nos domicilios, porque nós estamos expostas a todo. A protesta tamén incluíu un reclamo directo á conselleira Fabiola García, responsable das políticas de benestar social, que foi nomeada na pancarta como principal responsable do desamparo que denuncian os traballadores e traballadoras do sector. Que as nosas reivindicacións son totalmente lexítimas, que a xente comprenda na situación laboral na que nos atopamos, tanto nos centros de día como nas residencias, porque a verdade é que é miserable. Pasamos por situacións moi malas e que non son xustas a nivel laboral. A manifestación en Boiro forma parte dunha serie de movilizacións en toda Galicia, co obxectivo de mellorar as condicións de traballo e garantir un servizo público de calidade para as persoas dependentes. Os traballadores e traballadoras do sector aseguran que seguirán loitando até lograr que as súas reclamacións sexan atendidas.